O Goberno Municipal de Vigo, o Goberno Municipal de Abel Caballero, quere insistir na destrucción do emprego público no Concello. Así se recolle de maneira clara na proposta no proxecto de orzamentos municipais para o vindeiro ano 2022, no que se inclúe a amortización, isto é, a desaparición de até 39 postos de traballo no Concello de Vigo. Nomeadamente no ámbito dos chamados servizos externos dos departamentos que actúan e que prestan servizos fora da Casa Consistorial, nunha consecuencia directa da política do actual goberno de apostar decididamente pola privatización, pola externalización, pola xestión privatizada de servizos municipais, como ven de suceder, por exemplo, coa xestión das instalacións deportivas do Concello de Vigo. Compre lembrar que o goberno municipal ten, sin adxudicar, preto de 200 prazas, preto de 200 postos de traballo que son necesarios para un mellor funcionamento dos servizos municipais, que son necesarios para prestar un mellor servizo ao conxunto da cidadanía e que están sin adxudicar polo desleixo, pola desidia, pola falta de xestión, por esa nefasta política de persoal que aplica o goberno de Abel Caballero e que ten sin executar prácticamente na súa totalidade, agás algunhas poucas prazas de bombeiros, as ofertas de emprego público do ano 2017, 2018, 2019 e 2020 e que ten nesta altura do ano 2021, xa en novembro de 2021, independente a aprobación da oferta de emprego público para este exercicio. O Bloque Nacionalista Galego imos presentar emendas para rectificar esta política que afonda na destrución de emprego público. Cremos que é o momento de apostar decididamente por reforzar con máis persoal público o Concello de Vigo en lugar de aplicar as receitas do Partido Popular, como está a facer de maneira reiterada o goberno de Caballero.